de entrada parece unha tarefa, unha fazaña casi inabranguible compendiar toda a trayectoria e relevancia da obra de Xesús Alonso Montero ao tempo que se lle inquire por ela. E, no entanto, imos tratar de aproveitar o tempo o carón deste gran erudito de incontables facetas, vasto magisterio, férrea, conciencia cívica, e, sen dúbida, un dos meirandes oradores galegos contemporáneos. Figura imprescindible nos estudos lingüísticos e literarios do noso tempo, participou no que viría sendo pois, o nacemento da filoloxía galega como tal, e fixo decisivas achegas á construcción da sociolingüística de noso, o estudo de voces claves da nosa literatura, entre outros moitos aspectos. Pero comecemos pola súa infancia como neno Neofalante nado no Vigo nesta cidade do ano 28 eh, que chega á aldea familiar de Ventosela na comarca do Ribeiro e comeza a integrar pois nunha vida rural que se desenvolvía pois puramente en galego claro nos anos 40 cursa o bacharelato primeiro en Ribadeo logo en Vigo e máis tarde trasladase á Universidade Central de Madrid para cursar filosofía e letras que acontece para aquel neno e mozo e de onde bebe a súa conciencia? Eu creo que tiña, como, todo, como calquera estudante, en principio a mesma inclinación ás letras que ás ciencias, pero dá sa circunstancia de que nos primeiros anos do bacharelato en Rivadavia Tive na sorte de ter un gran profesor de letras que foi don Bernardino Graña Refojos, pai de Bernardino Graña Villar. E, el foi o que decidiu que eu fose estudante de letras, tanto que o terminar o bacharelato que finalicei en Vigo, fixen o sexto e o séptimo, aquí no Instituto Santa Irene, meus pais, que eran persoas da aldea, e para eles non había máis que un esquema universitario, que o fillo se fixese médico ou abogado. Non entendían a universidade de outra maneira. E preguntaban todos, o suso que vai ser, médico ou abogado? E cando miña nai se atreveu a desafiar a opinión pública dicindo que o suso ia estudiar filosofía e letras, aquelo causou un desconcerto porque filosofía e letras era ali na aldea algo totalmente descoñecido. E iso para que é? E algún, alguén debeu de inventar a especie de que eso era para ser diplomático e, polo tanto, embaixador. E eu, que quizáis non era o mellor mozo da parroquia, nin o máis alto, nin tiña os ollos máis azuis, Fun durante algún tempo o home de máis éxito da miña contorna porque todas as rapazas querían casarse con un futuro embaixador. E ao final, no ano 48, collo o tren en Rivadavia por 111 pesetas, que era o que costaba o vagón de Terceira, e vou á Universidade de Madrid. Hai que decir que ali na universidade vai ser alumno de Rafael Lopesa, sí. de Damaso Alonso, sí. de Pensado Tomé tamén vai ser compañeiro do poeta Oxeo Novooneira, que de algún xeito lle dá acceso a ser vostede, funcionar vostede un pouco como un irmán maior do grupo Brais Pinto, de algún xeito, e tamén acudirá a conversas en cafés literarios eh da Man de Benchosei, eh para coñecer outras plumas, pois pues, tales como Ramón Cabanillas, sí. Faustino sí. Santalices ou Fermín Penzol, que é unha época na que tamén vai eh, impartir voste das primeiras conferencias xa cun talante un tanto alarmista canto a situación do galego. Eh, falo do sí. Centro Galego de sí, Madrid, sí, onde sí. impartiu estas conferencias. Mm. Que significaron estes nomes que estou a, a pronunciar, no debir do seu carácter e do seu talante tanto ético como intelectual? Bueno, no Boneira mais eu fomos colegas no primeiro curso, 48-49. No Boneira ia pouco a clase, a clase de literatura, talvez a de arte, pero o grego, o latín, que, digamos, significaba un pouco máis de esforzo, non. Logo de Cateime, ou Souben por el mesmo, que el, ten dito por aí, que fora alumno por libre en primeiro curso, non. El nin foi por libre nin por ointe, non había matrícula de ointe. Polas boas chegaba ali, e Os profesores non pasaban lista, e tanto ten que houvese, éramos eh, 120 en primeiro, que houvese 120 alumnos, que nunca eran tantos, que houvese 119 ou 121. Pero, cando coñezo a Novo Neira, eu, a quen coñece unha persoa que vai influir moito en min, é a sei. porque eu chego a iso que vamos chamar o galeguismo, polo menos o galeguismo cultural, o galeguismo lingüístico fundamentalmente a través de Benchosei. Eh, eu vexo que Benchosei sempre que fala con alguén que é galego en Madrid ou fora de Madrid, el fala en galego. Eso a min inscríbeme de cheo no que vamos chamar o galeguismo que hai alrededor do 48, 49, 50. Eh, Benchosei, ponme en contacto primeiro epistolar con Ramón Piñeiro e logo eu creo que se non no 49, no 50, no 51, nas vacacións eu ia a Santiago eh, ofrecido, pero non o apóstolo, ia ofrecido á mesa camilla de Ramón Piñeiro. Eu non coñecín, e teño bastantes anos, e teño coñecido a bastante xente, e admirado a algunhas persoas, non coñecín un ser humano que tivese o que eu xa o teño dito en ocasión, non o estou eh, improvisando aquí, tiña un diamante moral que eu non teño visto en ninguna outra persoa. Imos eh, continuar sobre a súa formación, sobre vamos a volver ao rego dos anos 50, en que vostede finalmente licenciase no 53, eh, con premio extraordinario, No 56 aproba oposicións a catedrático de lingua e literatura española primeiro en escolas de magisterio, logo en institutos de secundaria, que o destinará en Santiago, en Palencia, Lugo, Vigo, Vigo, cun forzoso paso por unha vila cordobesa que vostede lembraba como represalia polas súas ideas políticas. Non será a primeira vez que vostede de todos os xeitos expedientado, pero de feito aqueles son os anos do seu maior espertar político, non a causa comunista na que continuará pois eh, a ser un irredento militante mesmo con etapas nas que xoga un papel eh, plenamente activo. E compéndinos por favor a súa aventura, a aventura esa da súa militancia política e o papel que pensa vostede que pode xogar eh, como construtora da esencia Alonso Montero. Eu cheguei ao marxismo e alguna maneira á militancia comunista a través de Antonio Machado. Porque na editorial Losada non sei en que mes do ano 57, eu atópome cun volumen con sete ou oito artigos en prosa de Antonio Machado, ningún dos cales coñecía eu. Un deles é o discurso ás juventudes socialistas unificadas e o outro é outro artigo tamén do ano 37, por tanto todos do período bélico, do período da Guerra Civil, que se titula Lo que yo recuerdo de Pablo Iglesias. Ben, é por que ingreso no Partido Comunista? Pois eu ingreso no Partido Comunista porque non hai outro. Porque no ano 60, cando eu ingreso, o Partido Socialista non existe en España. Eh? Existe no exilio os cantos socialistas, pero Felipe González e todos estes virían moito despois. Eh? Eu Partido Comunista fun sempre un verso libre, como se di agora. É dicir, Por exemplo, a xente pensaba que eu era algo así como o a voz ou a opinión eh, do partido. Por que? Porque a xente que me asociaba ao Partido Comunista bueno, non atopaba no mapa de Galicia unha persoa tan pública e ao mesmo tempo tan notoria como a min eu, anos 60, 62, 65, 66, era catedrático, tiña dúas cátedras, eh, eh, escribía nos periódicos, eh, xa pronunciaba bastantes conferencias, non tantas como as que non me autorizaban, etc. etc. E, polo tanto, non había ninguén de quen se poidese decir que máis ou menos estaba no Partido Comunista. Eh, bueno, entón, parece que eu era o Partido Comunista e no ano 66 doutórase en filoloxía románica pola sí. Universidade de Salamanca, cunha tese sobre un dos seus pois meirandes autores sí. de estudo, Curros Enríquez comeza a dar aulas na Universidade de Santiago, no, pero no Colexio Universitario desta cidade de Vigo no 77 e xa no 84 convertese en profesor titular de primeiro de literatura española no 89 e xa de literatura galega no 91. E en catedrático eh máis tarde, xa en mérito dende o 99, para lende doutor honoris causa da UNED, eh para acentos de galegos e galegas, sabe vostede que é pois e que sempre será visto pois como o gran profesor imbuído deste forte humanismo e que podemos ver esta conciencia cívica e, e un profesor fondamente influinte en todos eles e elas, en moitos casos, mudando vocacións e alentando carreiras. Que lle deu a vostede a docencia, centrándonos agora nela, como entende esta docencia e que consellos daría para o seu exercicio? Se si agora tivese 20 anos e tivese que convencer a meus pais a que fixeran o sacrificio de mandarme a Madrid, pediría lle iso mesmo. Eu volvería a estudiar filoloxía románica, quizáis estudiaría tamén filoloxía clásica. So, teño dito moitas veces nas miñas clases, sí. eh... pero para ser profesor, eu, eu quedei moi satisfeito da miña condición de profesor. Eh, bueno, na miña condición de profesor, eu son profesors do ano 53 en que terminei a carreira en no primeiro ano de clases de latín, de filosofía, de literatura, clases en colexios particulares. Pero hai un período na miña vida que é fundamental. 6076 en Lugo. Eu nos dos 676, fui un catedrático de lingua e literatura española en, en Lugo. e teño un recordo tan conmovente deses 16 cursos de Lugo que digo que foron os mellores 16 anos da miña vida. E sobre todo o primeiro, o curso 60-61. Resulta que o primeiro día eu digo para quen se escribe? E, escribimos para os de arriba ou para os de abaixo? ¿Por que se escribe? Escribimos porque pensamos que a nosa palabra pode contribuir á mellora do mundo ou simplemente pensamos en entreter, en entreter os lectores. Eu supoño que ese día, ao chegaren á casa, os pais, casi todos eles franquistas, pero franquistas por tradición, porque o franquismo estaba instaurado no 95% das almas. Pero, bueno, que tal ese profesor que sona e tal e cual? Pois debe ser comunista, porque para quen se escribe? Para o de arriba ou para o de abaixo? Para o rico ou para o pobre? Para o que ten ou para o que non ten? Pero, bueno, de todas maneiras, hasta o ano 75 consentíronme en Lugo e denuncianme, fanme un expediente pouco antes da morte de Franco. Pouco antes da morte de Franco. Aturaron bastante, aturaron bastante xa logo cando viñen a Vigo como profesor de instituto, eh, xa a situación eh, xa era distinta. Logo volvíme a encontrar ben na universidade, primeiro como profesor titular de proposición, e logo como catedrático de literatura por oposición, moi tarda, aos 62 anos, igual que Otero Pedrallo e Carballo Calero, e casi, casi polas mesmas razóns. Como investigador, eh, a faísca que acendeu as súas pescudas eh, lingüísticas foi sen dúbida a súa fonda preocupación, diría polo polo galego e polo futuro do galego. Eso. Xa sendo tan mozo como era vostede entre o 58 e o 69, vai levar adiante unhas pioneiras enquisas lingüísticas e literarias xermolo de moitas futuras eh, reflexións propias e tamén alleas eh, tres traballos eh, publicados por volta do cambio de década dos 60 ou 70 e eh, faría no a vostede pois, pues, prácticamente pai da sociolingüística galega. Estamos a falar de o porvir da lingua galega, o que compre saber da lingua galega e o crucial informe dramático sobre a lingua galega que sale no 73. Que moveu en vostede esas pescudas? Quero que era o que, Voste detestaba na Galicia de entón e cales eran os seus objetivos, don Xesús? Si un está moi comprometido cunha causa, neste caso a causa da lingua galega, e si un é realista, polo tanto, non hai ningunha razón para ser moi optimista. Eu creo que a miña singularidade dentro dos publicistas da causa do galego é foi que eu puxen, máis que outra xente, o acento precisamente neste desenvolvemento do galego que vai camiño do esmorecemento. Eh? Outros, supoño que o vían, non sei se coa mesma intensidade de camín, pero, bueno, entendían que podía ser alarmista, que podía ser eh, pouco eficaz para a causa denunciar a doenza. A doenza hai que, hai que tela en conta, porque se non a temos en conta, morremos da doenza. Eh, acaba de sair un libro colectivo en que hai un traballo meu feito por Fernando Ramallo aquí na Universidade de, de Vigo, libro que paga a pena ver, eh, que contestamos 30 persoas, como será o galego dentro de 30 anos. Bueno, o galego será dentro de 30 anos o que sexa a consecuencia da política destes 30 anos. Se dentro de 8, 10, 12 non governa Galicia, chámense como se chamen os partidos. Xente seriamente comprometido coa causa da lingua galega, pois eu creo que as clases sociais que hoxe non falan o galego, non o van falar. E as clases sociais que aínda o falan ou que se mi falan o galego é probable que deixen de falalo. Este é o problema, non hai outro. Este é o problema que había no informe dramático. Pasa que o informe dramático foi publicado vai facer 50 anos, no 73. Por lo tanto, escrito no 72. No 72 vivía Franco, estábamos en pleno franquismo. Hai moitas cousas que eu non podo decir, que eu non podo decir en ningún sentido. Sí, si, eh, É un libro que vai pasar pola censura. Pero non só a sociolingüística lle dedicou vostede o estudo, nin moito menos, sino que tamén o fixo a grandes figuras das nosas letras. Sí. Como xa temos te comentado, a, sí. eh, consagrou a Curros Enriquez a súa tese de doutoramento, sí, pero tamén sí. se ocupou de Rosalía de Castro, de Otero Pedrallo, de Leiras Pulpeiro, de Pimentel, Cabanillas, Luis Seoane, Celso Emilio Ferreiro, Florencio Delgado Borriarán, Fole, bueno, tantos outros, non? Con cales deles quedaría vostede de a día doxe, que considere que o marcaron eh, e por qué? Eses nomes son Rosalía de Castro, Curros Enríquez, Leiras Pulpeiro, bueno, por citar algúns, pero podríanse citar García Lorca, Blanco Torres e tantos outros. Eh, son figuras que están no ronsel progresista están nun discurso progresista, máis ou menos galeguista, pero están nun discurso, nun discurso progresista. Por lo tanto, eu o que trato é de aprender deles e o que trato é de transmitir aos demais que é o discurso que interesa. É certo tamén que lle dediquei moita atención a textos moi reaccionarios, pero iso ten que ver sobre todo coa guerra civil. Por exemplo, hai nos anos da Guerra Civil e nos primeiros da posguerra apenas se publica en galego. Escribir escribíase máis, pero publicar non. Paz Andrade escribiu tres ou cuatro libros de poesía que se publicaron hai poucos, poucos anos, o día que se dedicou o Día das Letras Galegas. Por exemplo, hai un, un romance sobre os mariscos Os mariscos... Sabe vosted o que son os mariscos? Que mariscos? Un bodía no ano 37 ou 38, alguén que está nunha emisora en Madrid chama a, a, a un colega del que está nunha emisora en Bilbao e, e pregúntalle como van as cousas por aí, como vai a guerra polo norte. Parece que hai problemas en Asturias, que tal. Dice, nah, no, En Asturias nada, ¿eh? los venceremos pronto. Son mariscos, eran as tropas galegas. Castelao pronunciouse sobre isto. Bueno, pois hai un escritor que publica un romance en favor dos mariscos que eu reeditei por primeira vez. Polo tanto, hai bastante ou alguna literatura reaccionaria que eu exumei. Vostede acaba de mencionar que, que fixo esas reedicións, eh, bueno, falamos dos, das figuras literarias polas que se preocupou, que non foron solo clásicas, sino que tamén, eh, por exemplo, a través da súa amizade Mae, con María Victoria Moreno, va, vostede vai a publicar esa famosa antoloxía Os novísimos ah. da poesía galega do ano 73, Eh, esta antoloxía serveme para introducir a súa faceta agora na que me quería centrar un pouquiño de editor. Efectivamente, tanto en canto eh, aquela antoloxía de feito inauguraba a colección Área Longa, que era o selo galego da editora madrileña Acal, un selo que vostede dirixía xunto á a, a súa irmá para público infantil, Área Longuiña, non? Que lembra e que pode contarnos desta súa faceta como editor? Bueno, sa cal a cal foi un editor moi importante, eo aínda, eh? o que pasa que hoxe está dedicado fundamentalmente ao libro de texto. Daquela foi un pouco o editor do marxismo en España. Estamos xa ao finais do franquismo, eh principios do post franquismo que eu nunca lle chamo democracia, eh en un país onde hai unha monarquía non hai democracia. Eh, si, sí, inda que fose unha monarquía boa. <laughs> pero un pouco antes aparece a colección Area Longa, que eu dirixo, un pouco despois Area Longuinha, entón aparece aí unha dimensión galega realmente moi importante, porque aí colaborou moita xente, en galego ou en castelán, porque esta era a concepción, a concepción da época. E aí, bueno, o primeiro libro foi o meu informe dramático, logo hai tres ou catro libros máis, non, pero creo que o segundo ou o terceiro é a antoloxía dos novísimos, precisamente. Esa antoloxía non creo que teña sido combatida, eu creo que foi mal entendida. Eh, non é a antoloxía que eu faría. Eu dinlle o criterio a María Vitoria, con quen tiña moita relación, porque estuvera dous anos na, eh, en Lugo. É dicir, María Vitoria vende fora, eh, María Vitoria faise galega e galeguista en Lugo. Eu dixenlle, quen son os novísimos? Porque acababa de publicarse en Cataluña, creo que por castellez, unha antoloxía dos novísimos, que teñan un libro publicado en menos de 30 anos. Bueno, tendo menos de 30 anos, son novos, pero non teñen un poema aquí, outro ali, nunha revista escolar, xa teñen un libro, polo tanto, teñen unha certa entidade pública. E bueno, pois entraron os que entraron. Din que unha antoloxía de poesía social. É que dentro dos que teñen menos de 30 anos está a poesía social, non está nos posteriores. e que te, e que teñan un libro. Por lo tanto, probablemente hai poetas eh, máis interesantes desde o punto de vista estritamente literario, pero que non cumpren ningunha destas ou estas dúas condicións ou unha delas. E, bueno, nese sentido non foi moi ben, moi ben entendida esa, esa antoloxía. Pero bueno, insistindo un pouco máis nesa vasta tarefa como investigador e para completar un pouquiño sobre, sobre os, os libros e estudos dos que foi vostede autor, hai que decir que se afanou tamén na historia literaria, na preparación de, tamén de antoloxías, de edicións literarias e de compilacións, no estudo de obras clásicas, e medievais e tamén do resurdimento, na análise de autores alófonos na lingua galega, que non o mencionamos até de agora, na poesía popular de tradición tradición oral e mesmo na análise de obras de autores tamén pois, varios, en lingua castelá, galega e mesmo portuguesa. Pero cales desas áreas diría que lle deron a vostede maiores satisfaccións en cales encontrou máis dificultades e en cales considera que habería moito máis por estudar? Bueno, en primeiro lugar, acolléndome agora o título dun libro de Florencio Delgado Gurriarán, Eu trato sempre de militar na Galicia infinda. E a Galicia infinda non é só, eu que sei, don Eladio Rodríguez González, que é poeta do Ribeiro, como a min, e, e sobre todo autor dun dicionario. E, os alófonos, os alófonos, claro, temos un alófono de, de especial prestigio, Que, que Lorca, hai un traballo de Vitoria Lore Ruido Geda, a miña segunda muller, eh, bueno, que, que acaba de publicarse, póstumo, claro, eh, seguramente eu hei de facer en breve unha edición dos poemas tendo en conta o criterio dela, unha conferencia que la dera no ano 98, que era o centenario de Lorca, e que dera en Santiago, e que non se publicou en vida dela, non está mal que fale agora dela, porque está, bueno, iba a decir, está a punto de sair, quizáis, no verán, ou pouco despois do verán, vai ser un libro moi curioso, ela, fundamentalmente, foi unha rosalióloga, é dicir, ela, investigou zonas da biografía de Rosalía inéditas para os investigadores. Non? Pero deixou unha libreta, un caderno, deses que están organizados alfabéticamente. Entón, ela titulou Os nomes de Rosalía. Que son os nomes? Os nomes son as antonomasias. Pois a ela chamase de musa céltiga, ou a musa de Suevia, ou a Cotovía do Sar, etc. etc. Pero iso dá centos de nomes. Estamos falando da nosa poeta, da nosa gran poeta, e seguro que vostede Rosarías. comprende que, que non poda evitar tratar tamén a súa faceta como poeta, don Xesús. En moitos dos casos, unhas, unhos poemas moi devedores do seu fondo coñecimento claro, da tradición literaria, inzadas de intertextualidade, ou senón, pois, tamén do seu Fondo Compromiso Cívico. Que tipo de ferramenta comunicativa é para vostede a poesía e, en definitiva, que relación mantén Jesús Alonso Montero co seu cultivo? Eu non sei se na entrevista tamén vai sair todo o que vostede acaba de decir preguntándome, porque creo que en esquema eh, xa dixo moi ben todo o que eu poida decir, pero vou non decir. Eh, eu son un poeta profesor. Eh, bueno, que é unha denominación que anda nos manuais de literatura, falábase de algúns poetas do 27 que eran poetas profesores, Damas Alonso é poeta profesor, Pedro Salinas é poeta, Gerardo Diego é poeta profesor, o que pasa que algúns ademais son grandes poetas. Sí, eu son máis profesor que poeta. É dicir, eh, eu escribo en verso, non en prosa, é iso que vamos a chamar eh, poemas, e aí aparecen de novo as miñas preocupacións cívicas, as miñas preocupacións antifranquistas, as miñas preocupacións lingüísticas tamén. Eh, un dos meus primeiros poemas que está recolleito, por aí é un poema contra Franco, escrito o vinte tantos de abril de 1963, o día que o franquismo fusilou o dirigente comunista Julián Grimau. Entón, eu fixen para liberarme porque a literatura moitas veces é unha defensa contra as ofensas da vida. Eh, como terapia fixen. Ese poema recollino nalgún dos meus opúsculos poéticos, son opúsculos republicanos e opúsculos así, moitos deles con pseudónimos. Eu teño Yolanda máis de 30 pseudónimos. Son o tipo máis rico en pseudónimos de Galicia, creo. Non sí. está mal. Sí, sí, sí. si. Sí. riqueza había que ter. Socio de honra do Ateneo de Ourense, membro do Consello da Cultura Galega dende o ano 1983 e da Fundación Rosalía de Castro dende o 94, director do Instituto de Estudos Rosalianos, foi elixido membro numerario da Real Academia Galega no 84, ingresou no ano 93 sí. e presidiu a institución de 2013 até o 2017. É casi inevitable aludirmos á casa que hoxe nos convoca, non, Xesús? Bueno, en primer lugar, hai unha cousa que vostede eh, decataríase xa de que eu fun nomeado eh, académico numerario no 83 e non ingresei hasta o 92 ou o 93. Bueno, iso foi un erro meu. Eu era académico electo, un non é académico de facto, eh, de llure tamén, eh, se non leo un discurso. Foi un erro meu, pero eu supoño que daquela son anos bastante complicados para min na miña vida persoal, familiar, política. Logo ao final fixen un discurso que está bastante na liña de tantos e tantos estudios meus, un discurso que tem un título moi longo, Manifestos, vai entre comiñas, manifestos literarios en favor da poesía cívica nos poetas da terra e nos poetas da diáspora, algo así. Eh, contestoume Filgueira Valverde, cousa que me alegrou moito, porque parecíame o máis indicado, non era o máis progresista, non era o máis revolucionario, pero era o home que estaba máis nas coordenadas do feito literario, porque era un sabio, Filgueira Valverde era un sabio, e fixo unha, unha resposta é verdadeiramente estupenda. E logo, por circunstancias que nin eu imaginaba, pois, fun durante un período, do ano 13 ao ano 17, presidente da Academia. Eu xa dixen daquela que pensaba tanto en ser presidente da Academia como en ser presidente de Tailândia. E, e, bueno, aí, aí estou traballando agora non moito porque as miñas circunstancias de idade e de saúde non son as do ano 80, eh, pero, bueno, estou axudando a Academia, en primeiro lugar, por ser a Academia e o que la representa en Galicia, eh, por se si fose pouco, porque eh, o presidente da anterior legislatura e da presente, Víctor Freixanes, é unha persoa que está dedicando unha gran parte, por non decir toda a súa vida, á causa da Academia, e seria unha ingratitude por a nosa parte non colaborar con ele. Estámoslo lotestando, don Xesús, a súa oratoria é legendaria, case transformadora, e como tal, converteuse tamén en todo un embaixador da lingua, da cultura e da literatura galegas, ofrecendo conferencias por todo o mundo, especialmente máis en, ao longo de Europa e de, e de América. Se tivese voste de que quedar cunha anécdota das moitas que sen dúbida viviu, cal podería neste momento lembrarnos? Pois, unha conferencia que pronunciei nun círculo en Asturias, xa non recordo en que localidade de Asturias, debe de ser no ano en que morreu Franco e aquel círculo debía de estar xa gobernado polo Partido Comunista. Eu, a miña conferencia era castelá. Antes da conferencia chegou un señor Dixeron, Ay, hai un señor que quere falar con vostede, que quere saudalo e tal, que, que coñeceu a Castelao. Caramba, que ben, eh? pois, que pase. Eu, eu, eu debía de estar no bar desa institución, tomando algo ali cos da directiva, e tal e cual, e chego o señor. E dou a el dama, pero queda sorprendido, e dice, pero usted non é Castelao el coñecera en Valencia, supoño que fixera a Guerra Civil, a Castelao. E polo que fose, entendeu que había. Claro, no ano 75 Castelao podía vivir. A, parte desa cara como conferenciante, son salientables tamén as súas moitas colaboracións en prensa galega, recollidas en parte obra, na obra Beatus Quilegit, eh, artigos periodísticos. De feito, seu labor xornalístico recibiu non, propio, non poucos galardóns, eh, foi recoñecido co Premio Galicio de Xornalismo no 86, eh, tamén no 90, no, co Premio Nacional de Xornalismo Xulio Camba no 88, co Juan Fernández La Torre, co Roberto Blanco Torres de Xornalismo de Opinión no 99. Eh, para que e por que publicar en prensa coas numerosas frontes nas que vostede anda, profesor? realmente os traballos no boletín da Real Academia ou na revista de filoloxía da Universidade de Vigo son traballos, en primeiro lugar, dun, dun criterio eh, menos persuasor. É dicir, a tecla é outra, a clave é outra. E, en todo caso, aínda que algún deses traballos bueno, teñan unha certa militancia en favor dunha causa é para un círculo moi restringido, moi limitado. O periódico, eu escribo aos vendres eh, na voz de Galicia desde hai 30 anos aproximadamente, eh, teño escrito no Faro de Vigo durante bastantes anos antes de facelo na voz de Galicia, eh, eh con menos frecuencia, pero bueno, no progreso, en la noche, etc. etc. Pois, de feito, o que chamamos as nosas ideas, o noso discurso, o poñer o acento en cousas que un entende que non poñen o acento os demais, etc. etc. Eh, o soporte é a prensa, é a prensa diaria. Premio Otero Pedrallo das Deputacións Galegas no ano 89, Premio Trasalva, Pedrón de Ouro, Facho de Ouro, Premio Celanova Casa dos Poetas, Premio Hermandade do Libro, Premio da Crítica, Premio da Cultura Galega, Premio Losada Dieguez de Investigación como ensaísta, un dos grandes intelectuais eh, do noso país. E a de Carvalho país. que me deron o outro día aquí, o Ateneo Atlántico. Maravilla, seguense incorporando. O eh, día 9 dan o Premio da Edición Galega, en Santiago. E unha lista que se seguirá sí, bueno. engordando o pase niño, non? Un dos grandes intelectuais, como decía o noso país, que segue efectivamente felizmente en activo a eses flamantes 94 anos e tras tantas décadas dun legado pois incalculable, quer en obra, quer en activismo. Felices nos, eh, xa para rematar, en definitiva, como ve vostede a día de hoxe a situación da lingua e que advertencias podería deixar para o seu futuro? O galego hoxe é un idioma que sabe casi toda a sociedade galega cousa que non sucedía hai 30, 40, 50, 60 anos, porque a sociedade galega foi en parte o escolarizada en galego. Tanto hai 30 anos, como 20, como 10, como 5, como hoxe mesmo, rapaces que no Instituto Castelau, onde está a miña filla Sara, por lo tanto, é un instituto do que teño unha certa información, que levan sobresaliente en lingua galega, en literatura galega, que fan unha disertación en galego oral ou escrito verdadeiramente brillante, xogan o baloncesto en castelán e ligan na discoteca en castelán. Cando Galicia vai ter un 95% dos seus habitantes falando normalmente en galego? Porque se si as cousas non van nesa dirección, irán noutra dirección. Irán noutra dirección. O asunto é hoxe estrictamente político das clases gobernantes. se hoxe un vai pola Coruña, é dicir, vai un café, vai nun autobús, etc., etc., vai ao cine, vai ao teatro e tal, en que fala a xente. Bueno, pois, esa xente, os fillos desa xente, como volverán ao galego? E se unha lingua non é falada polas clases sociais cultas, polas clases sociais instruídas, polas clases sociais acomodadas, polas clases sociais que visten ben, polas clases sociais que comen, polas clases sociais guapas, estamos perdidos. Esperemos que non nos teamos ainda, sí. don Xesús, foi un auténtico placer conversar con, os, con vostede esta tarde, unha honra, moitas gracias.